Bos días. Hoxe falamos dun tema que está de novo nas portadas, que recorrentemente sae á luz pública e que é un debate, sen dúbida, de fondo sobre como funciona o país en xeral. Estou falando da AP9, da autoestrada AP9, da autoestrada do Atlántico, onde reuníanse unha serie de alcaldes de Odro, Catoira, Padrón, Rianxo creo que tamén, Ames, Rois, todos para pedir a gratuidade da autoestrada, porque evidentemente para eles supón moitísimo, pero supón moitísimo para todo o mundo a gratuidade da autoestrada AP9. É certo que a AP9 cando se construiu levantou moitísima polémica, houve manifestacións, dicíase que era unha ferida que abría Galicia de arriba abaixo. Co tempo todos asumimos que en a fora como fora en aquel momento acabou sendo unha boa idea. Hoxe non se entende a comunicación por estrada en Galicia sin a AP9. De feito, teríamos que ter máis autoestradas, ou mellor vías de alta capacidade. Entre os absurdos, aquí na Bisbarra temos a construción da autovía que vai desde Santiago ata Noia, que agora vaise duplicar o segundo tramo e moitos nos preguntamos por que non se duplicou desde o principio, porque desde o principio non houve 4 carrís. Pero, é dicir, de feito, expropiouse xa pensando en eso. Por que non se fixo desde o primeiro momento? Bueno, pues son estas cousas absurdas que ten a administración pública e a AP9 ten bastantes desas cousas absurdas. Porque aquí o debate está en construíuse unha autoestrada, concedeuse unha concesión, investíronse un montón de millóns, hai unha empresas, porque o conglomerado que vai desde a actual Audasa ata Itinere, SACIR, un montón de empresas que están por detrás, convídovos a que busquedes cal é no conglomerado de empresas ou como foi cambiando de mans a autoestrada AP9, que é moi interesante. Bueno, pois o que quero dicir é que en todos estes anos gañaron cartos, amortizaron, penso eu, de sobras a construcción e gañaron bastantes cartos. O curioso é que a concesión inicial tiña que rematar no ano 2023, pero no ano 2000 o goberno central, presidido por José María Aznar, ampliaba esta concesión ata o ano 2048. Dáballe 25 anos máis. Aquí, para min, xorde a primeira pregunta. Por que se fai isto? A explicación inicial é que, en aquel momento, un buque que se soltara dos asteleiros de Ferrol rachou ca Ponte das Pías, que comunicaba precisamente con Ferrol, coa cidade. Entonces aproveitouse para chegar a un acordo que levaría a AP9, que remataba en Fene, ata a cidade, ata Ferrol, e para compensar esa ampliación, digamos que se lle ampliaba a concesión ata o ano 2048. Para min é unha explicación que ten moitas dúbidas. A ampliación da AP9 ata Ferrol era algo que chegaría antes ou despois. De feito, xa tiña que estar feito desde o primeiro momento, como dicía antes, o mesmo exactamente que coa autovía de Santiago Noia. É dicir, hai cousas que son, digamos que obvias, non? É dicir, se ti construís unha estrada como a de AP9 que vai desde Coruña ata Vigo, vertebrando todo o país, e ti tes ao carón de Coruña, ou moi cerca de Coruña, tes Ferrol, que onde están os asteleiros, onde están buques da Armada, etcétera, pois a autoestrada terá que chegar hasta ali, antes ou despois. Entonces, coller a excusa de que se solta un barco, rompe unha ponte, entonces é un bon momento para aproveitar para ampliarse a concesión e entonces así non, é que ese tramo xa tiña que estar feito. Non, para min non ten sentido ningún. Entonces xórdeme a primeira pregunta, fágome unha resposta, cada un farase a resposta que el considere. A miña resposta é que presuntamente hai outros motivos que nunca se chegan a saber, como pasa moitas veces, pero hai algúns motivos para ampliar 25 anos unha concesión que iba a rematar no 2023 e ademais porque non, é dicir,
fíxose no ano 2000, pero que podía facerse no 2005, no 2010, no 2015, no 2020, é dicir, para ampliar a concesión había tempo de sobra, non existía esa presa, non? E ese cambio non se xustifica porque evidentemente a ampliación da Penabeata Ferrol era algo que caía de caixón e o mellor o que se tiña era que aprender e facelo de outro xeito ou renegociar de outro xeito ou permitir que o fixeran outras empresas, non? Dicir, para min hai razóns ocultas, presuntamente ocultas, que eu non acabo de saber. Pero ademais, no ano 2019, unha asociación de consumidores plantexaba unha denuncia ante a Unión Europea sobre esa concesión, esa ampliación da concesión. Unha denuncia que comezaba no 2021 un camiño con un expediente aberto pola Unión Europea sobre esa ampliación da concesión. Un expediente que rematou este ano, no 2025, concluindo que esa ampliación da concesión foi ilegal. A Unión Europea concluiu que a ampliación da concesión feita no ano 2000 foi ilegal, o que para min é unha demostración máis de que despois de ser analizada por xente que está bastante lonxe de aquí e que o mellor tivo que repasar moitas cousas para valorar eso, porque non tiña nin idea o mellor cando lle entregaron o tema de que lle estaban a falar, conclúe que a concesión foi ilegal. Para min é un argumento máis para pensar que hai razóns por detrás que non sabemos e que probablemente nunca saberemos, non? Podemos imaginar moitas cousas, pero non sabemos. Pero, para min, que hai. Pero que isto pasa moitísimas veces. A segunda pregunta ven agora, porque claro, si ti tes agora o argumento de que aquela concesión, a ampliación da concesión foi ilegal, o seguinte paso cal é? Bueno, pois iniciar un procedemento para anulala. Podes, desde a miña ignorancia da administración da abogacía, que é moita, eu penso, bueno, podes negociar, decir, oye, mira, os beneficios que tiveches entre o 2023, momento en que remataba a concesión, ata o 2025, momento no que se emite ese dictamen, esa conclusión desde a Unión Europea, eses 2 anos de beneficios, bueno, quedan un pouco para compensar eso, pois que te vamos a retirar esa concesión ata o ano 2048. Evidentemente ti tiñas feitos uns plans, tiñas feitos uns cálculos, bueno, pois o deixamos así, quedamos a pre que isto volve ao poder público e Santas Pascuas, e non pedimos tampouco os beneficios que tiraches no ano 2024 e no ano 2025, pero non se fai. O que se está facendo desde o Goberno Central agora é bonificar, é dicir, inxectar cartos para que as peaxes sean máis pequenas, pero non se está levando a cabo eso. Por que? Tampouco sei. Algún motivo haberá. Tampouco teño, digamos, argumentos para que alguén me explique por que non se retira a concesión. A gratuidade viría despois. A gratuidade viría despois. O mellor despois resulta que o Goberno Central di, mire, non nos dan as contas. Entonces, gratuidade non pode ser, pero vamos a rebaixar e vamos a cobrar €1 ou €2 de Coruña a Vigo. Non sei. Un prezo que calquera entenda como razonable. E ese carto son para o mantemento porque custa moito, vale? Pero o primeiro paso é recuperar a autoestrada. E iso non se está facendo. Polo menos, polo de agora. Ata donde eu sei, non se está facendo. Entón, algún motivo haberá. Sigo sen sabelo. Pero isto é algo que pasa moito na obra pública, é que alguén na obra pública, nas concesións públicas, sobre todo nas máis grandes, nas máis pequenas non tanto. A maioría da obra pública que se fai, a maioría das concesións públicas que se fan, están ben feitas. Poden ser cuestionadas, ou poden gustar máis ou menos, ou ter outra idea do público, pero a maioría funcionan ben. As empresas, na maioría dos casos, se as analizas, traballan ben ou máis ou menos ben, teñen problemas como os temos todos, pero en xeral non hai... É dicir, hai motivos para queixas, pero non é un desastre, non é algo realmente desastroso, na maioría dos casos. Pero despois danse circunstancias como, non sei, a min ocórreseme que desde que
comezou a integración do transporte público de Galicia, transporte público de viaxeiros por estrada de Galicia, arredor desa marca de transporte público de Galicia, etcétera, etcétera. Bueno, pois as pequenas empresas de autobuses foron desaparecendo. Pouco a pouco foron desaparecendo, quedan algunhas, pero foron desaparecendo a maioría e case todos os autobuses que vemos agora teñen un mesmo nome e teñen uns mesmos colores. Por que? Non o sei. Non sei. Supoño que o pez grande sempre se come o chico, pero a veces dá a sensación de que o pez grande bótanlle unha boa man. Presuntamente bótanlle unha boa man. A min é algo que sempre me chama moitísimo a atención, porque se o transporte mellorara, se fora máis eficiente, se funcionara mellor, poderías entender, sería difícil cuestionalo, pero o caso é que non funciona mellor tampouco. É dicir, os problemas no transporte escolar, os problemas no transporte comarcal, bueno, están aí, pero non é algo que sexa moi discutible porque estamos vendo todos os días, non? É dicir que mellorou con ese cuasi monopolio, pseudo monopolio que hai en Galicia no transporte público por estrada. Pois non. É dicir, a verdade é que non mellorou para nada. E de feito, os retrasos, tanto cando vas a Intermodal de Santiago a buscar un autobús que o mellor che vai a levar a 30 kilómetros, o mellor chega con retraso, sale con retraso, é dicir, os problemas están aí. Por que se concedeu? Non sei. Se queredes ir a mirar onde está situada a estación de alta velocidade de Padrón, que ten que conectar co Barbanza. Bueno, pues está na esclavitude en medio dun sitio perdido, en medio de ningunha parte. Alguén tería que explicar por que se elixiu ese sitio. Porque non se mellorou ao mellor, pois non sei, o carón de Padrón. Hai sitios para expropiar e arrimalo, digamos, a un núcleo urbano. Non, está en medio de ningunha parte. Aínda non sei a día de hoxe por que se elixiu ese sitio, cando é ademais unha estación, insisto, de alta velocidade, na que creo que a día de hoxe, no seu momento había unha persoa nada máis, a día de hoxe xa creo que xa non hai nadie, creo que paraba un tren unha vez ao día, ahora xa non para ningún. Bueno, é un despropósito. Despropósitos así, canto máis grandes son as concesións, máis dúbidas aparecen. Como digo sempre, tócanos a nos pensar, reflexionar, sacar as nosas conclusións, porque despois chega o momento de votar, chega o momento de saír á rúa a protestar, chega o momento de falar cos que convives, cos amigos, e emitir unha opinión. E esa opinión moitas veces influe, porque a veces se contas algo a alguén, marcha para casa pensando, pois o que me dixo fulanito non o vira desde ese punto de vista, así que todos temos unha responsabilidade no que dicimos, no que contamos, no que falamos, é o mesmo. E sobre este tema do público, de como funciona o público, de como se dan as concesións públicas, eu creo que toca pensar, e toca pensar moito.